este venres xa recibimos unha parte dos componentes que necesitamos para o robot de combate. O primeiro é un mando de radiofrecuencia, o emisor, o TX, e aquí podemos ver o receptor. Este sería a batería que alimenta o conxunto de motores e receptor que van aquí conectados no robot de combate. E isto ahora mismo serían 3 servomotores que son os que se moven e que despois habería que sustituir por motores de continuo, xa que estes só se moven entre dúas posicións e non rotan continuamente. E agora, se vemos, pois con un dos gatillos moveríamos un dos servos hacia adiante ou hacia atrás. Isto sería para producir movimento dunha roda despois cando cambiemos de motor. Con esta roda, que sería o xiro, se fora o caso dun coche, controlaríamos outro servo distinto, vale, que despois cambiaríamos por un motor de continuo para que controlase o xiro dunha roda. E por último, neste botonciño de aquí, cambiaríamos o movimento do último servo entre dúas posicións. Este só ten non é gradual, só ten a posición 1 e a posición 2, que sería pois para controlar a arma. Nada máis.